Xa se cumpre un ano dende que o Club de Xubilados de Vilagarcía quedou sen sé. A entidade foi desaloxada do espazo que ocupaban dende había anos na Casa do Mar, co gallo da súa reforma. A pesares das súas protestas, a día de hoxe continúan sen unha alternativa. Estas persoas foran desaloxadas do espazo que ocupaban. Estamos falando de máis ou menos entre 75 e 100 persoas que se reunían diariamente para pasar o rato, tiñan as súas partidas de cartas, os seus lugares de encontro, que agora mesmo non teñen esa ubicación, non? Onte foron recibidos polo alcalde de Vilagarcía e pola concelleira de Persoas Maiores. Ata de agora o colectivo non recibiu ningunha resposta da Xunta de Galicia, polo que levarán a problemática ata o Parlamento e a Valedora do Pobo. Como non teñen resposta, o colectivo vaise dirixir a Valedora do Pobo. Nos presentaremos algún tipo de pregunta tamén no Parlamento de Galicia e, dende logo, esperemos que as autoridades da Xunta de Galicia se fan cargo desta situación e lle den unha resposta canto antes a este colectivo. Aínda que nun primeiro momento pediran un encontro coa conselleira de Asuntos Sociais, a reunión non chegou a celebrarse. No seu lugar foron recibidos polo director xeral de Persoas Maiores, que asegurou que non se trataba dunha competencia autonómica. Dos últimos plenos, antes de rematar o anterior mandato, aprobouse pola unanimidade do pleno instar a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado a buscar unha solución para estas persoas. Donde o Goberno do Estado nos contestaron dicindo que era un tema social e, polo tanto, unha competencia que lle corresponde directamente a que ten competencias en materias de políticas sociais, que é a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, a día de hoxe, non dou resposta a ese acordo plenario de intentar, entre todos, porque o Concello tamén está disposto a colaborar, se falla incluso económicamente, na búsqueda dunha solución, pero non un problema do Concello, polo tanto... Tras o encontro de onte, o Concello de Vilagarcía comprometeulles o seu apoio.